Ben, estamos en Santiago de Compostela, na Alameda. Na Alameda de Santiago, e aquí temos unha fonte. Observad que fermosa esa fonte. Vedes? E agora chegámonos un pouco máis, Mirade a auga que cae. E mirade a zona da poza. Vedes? Que transparente esta auga e que limpa. Bueno, igual debería estar un poquinho máis limpa, pero vexo o fondo porque está transparente. Igual tirou aí unha moeda. Iso non se debe facer. Ben, podría ser un bobazo para que o planeta estea cada vez máis limpo. Hai cousas que non se deben facer. Algúna pluma de paxar hai por aí, algunha folliña, iso non é tan grave, pero tirar moediñas como esa de 5 céntimos de euro a fonte non se debe facer. Iso é unha porcallada. Esta é unha mensaxe ecolóxica que esperemos calle na sociedade. Pero que as augas estean cada vez máis limpas son probas importantes para a supervivencia da nosa terra, a nosa casa, o noso hogar, o noso mundo, o planeta Terra. Con iso xa dei unha nova mensaxe, e o dixen todo. Non esquezades nunca esta lección. Agur.